20 de maio, perdón, é dicir, o venres pasado, rematara o prazo para que as agrupacións locais tuveran as súas reunións para a elección de delegados e tamén para debatir, analizar e facer propostas ao documento base que se lle foi remitido, e o seguinte prazo que tiñamos marcado, que habíamos aprobado, era o 28 de maio, é dicir, o próximo imos o 28, é dicir, o venres, hoxe, vamos a remitir as agrupacións, vamos a colgar na páxina web da propia conferencia do partido e remitiremos tamén as agrupacións, pois esa memoria de enmendas. Temos en total, como poderedes comprobar despois, 700 enmendas presentadas, aportacións polas agrupacións locais, e temos un número similar tamén, 600, neste caso de aportacións feitas por os distintos colectivos que, como todos sabedes, nos reunimos, tuvemos reunións tanto a nivel galego como a nivel provincial, como a nivel comarcal, pois cos distintas organizacións sindicais, empresariais, sectoriais, colectivos, asociacións de veciño, asociacións educativas, de pais, de nais, co tecido social e cos colectivos, repito, tanto a nivel galego, a nivel provincial e a nivel local. Podemos anunciar tamén xa que no acto de apertura do día 12 vai a participar e vai a abrir a conferencia a Secretaria da Organización Federal Leire Pagín, que van a estar, por suposto, os ministros galegos Fran Camaño como coordinador e, polo tanto, do texto da conferencia, e a ministra Elena Espinosa, e na clausura, no acto da clausura, contaremos con Pepe Blanco como vicesecretario xeral do partido. Esos son os detalles que vos podemos avanzar a día de hoxe. Na semana que ven, en todo caso, supoño que teremos máis datos. Isto que nos fai é que desde o Partido Socialista onte mantive unha reunión con esas 8 persoas encargadas de coordinar cada un dos ámbitos, se lle dou traslado desas aportacións e desas enmendas feitas, e, bueno, nos queda esta semana, quedamos xa convocados para unha reunión para o venres que ven, para intentar ou para traballar nesas aportacións que nos fixeron os compañeiros e os colectivos de cara a digamos, chegar ao día da conferencia política con un texto xa onde se poida recoller esas aportacións feitas e, en todo caso, aquelas aportacións que se considere xa abordar o debate nos propios días 12 e 13, que para iso é a conferencia, non pechar o debate, ni moito menos, pero, bueno, si xa ir traballando nas aportacións e nas liñas que nos marcan esas aportacións de cara a ir pensando e analizando como unificamos e o ensamblamos no texto actual. Por tanto, decir que estamos tremendamente satisfeitos e consideramos un acerto o proxecto que tiñamos e a celebración desta conferencia, acerto na doble vía simplemente polo feito de facelo, e un acerto tamén, e o máis importante, porque tampouco pois, ao mellor, había moita xente escéptica, o de abrilo á sociedade, non? As reunións todas, as múltiples reunións cos colectivos e coas asociacións, pois nos demostran o interés, e nos valoramos, e queremos poñer en valor o interés da sociedade galega por participar primeiro en política, en contra de que, ou desa imaxe que nos podemos crear todos, de que é algo que non interesa, pois nos temos que decir que nestes 2 meses que máis ou menos levamos reuníndonos con toda esta xente, pois para nada temos esa percepción, sino máis ben todo o contrario, un interés real da xente de participar en política e de forma especial pois por contribuir a ese proxecto socialista propio e diferenciado que ten o Partido Socialista en Galicia.